Isto é o programa Lonxe da Terra, que todos os sábados chega desde as 8 serán hasta as 12 da noite. Raquel, señor Ferreiro e Pío Sánchez, un servidor Manolo Valdés, aquí facendo compañía hasta as 12 da noite. Bueno, pois eu sempre fui un rapaz, un Manoliño do Real, que, digo do Real, é o meu segundo lugar onde eu me medrei. Con 6 meses me trouxeron para aquí, despois de haber nacido en Mouca, nunha pequena aldeíña ao lado da igrexa de Sacar de Bois. Pois íbamos á escuela xuntos, daquela nevaba tamén aquí, entón andábamos por aí pisando na neve, facíamos así uns tacos. Eu non tuven unha nenez triste, ni moito menos, senón os anos que vivín aquí ca miña nai, ca meus tíos, ca miña avoa, pois fun un pequeno quizáis un poquinho rebelde, porque daqueles tempos non é como agora, que podías denunciar os pais porque che pegaban os azoutes. Daqueles tempos eso non pasaba, e eu levei algúns. Seguramente non merecidos todos, ou sí, pero bueno, aquelas trastadas que se podían facer aquí nas propias aldeas, porque tampouco había moitas máis diversións, xuntamente cos meus amigos, cos meus compañeiros, que me une a eles pois un cariño moi especial. Facía moitas trastadas por aí, sempre andaba neles. Bueno, unha vez quedaron castigados, e el e o Severino, e quedaron sin xantar, e despois a irmá do Severino e a outra veciña de aquí foronlle levar a comida por unha ventana. Iso serían por vos, non? Sí. Por portarse ben. Sí. Cousa de rapaces, non? Sí. Tíamos un carro que andábamos, baixábamos desde arriba, desde a Fraga, por aí abaixo, bueno, levábamos máis tazos que non sei que. E vos que erades as búas? Así. Nós si, non facíamos trastadas. Non, de pequenos tamén traballábamos. O meu pai tiña un bar aí. E eu, cando tiña 8 anos, se lavaba os vasos todos. Que non salían mal. Que salían mal, tinha que lavar outra vez. E ele tamén, axudábame tamén a eso. Cando eu estaba en Sacar de Bois, que daquela non había os malos, ou non había aquelo de se te vían traballando levar os pais a denunciaros, porque traballabas. Eu con 12 ou 13 anos, que podía estar cas ovellas que tiña a miña avoa, pois tamén iba a axudar a apañar as castañas, unhas castañas que foron as máis sabrosas. Pénsate que comentaba, e a historia o dice, que xa os romanos as levaban en cabalgatas precisamente o viño da Mandi naqueles tempos, e as castañas e o xamón de Caldelas, por os sabrosas que eran, non? De aquí esas castañas que eu non soñaba aínda para ir a Barcelona, donde se cargaban os camións aqueles de Bertólez, aqueles camións Ford, por aí, para sacarlos a Villariño, e ali leválos nun camión máis grande, como Felipe de Barxacova, todo un clásico de aquí, e un home que levaba as castañas para Barcelona a vendelas no mercado de Barcelona, no Borne antigo, que era ao lado do Parque da Ciudadela, onde había ali un ambiente galego que era bonito. Eu, cando cheguei a Barcelona, precisamente ali, falábase máis galego que catalán. Todos os galegos estaban medios ali, como na estación de Francia ou na estación do Norte, onde os taxistas, contamos que creo que en un momento dado os taxistas eran uns 3.000 e pico taxistas galegos. As castañeiras galegas eran. E hoxe en día, síguese dicindo que as castañas son galegas aunque veñan de outro lugar. Aunque veñan de outro lugar, pois a primeira trampa que che meten, que todas son galegas, non? Fui un buscador, un traballador nato. Pero folle ben a vida, sí. Que a vida había que buscala, que non viña así como así, entón o home tiña que traballar. Bueno, ele xa marchou para ali, xa tiña ali a mai cando marchou. A miña nai marchara a Mallorca, logo o meu tío se marchaba a Barcelona, e logo xa decidironme que me marchara para lá. Eu tomei a decisión eu estaba ca miña avoa aquí, os meus tíos estaban en Alemania, tomei a decisión de marcharme moi natural ca miña nai. A miña nai, cando un dos meus tíos, tío Antonio, se foi a Barcelona,
pois ela para xuntarse a familia se viñeron para ali, entonces eu tamén decidín, aconsellado por eles, que me vai ir a Barcelona. Eu sentino moito cando marchou para Mallorca, porque éramos como irmãos e estábamos sempre xuntos. Ora, nós sempre estivemos xuntos aquí, despois ele marchou para Barcelona, despois detrás marchamos nós. Nadie se creía que eu me pudera marchar de aquí. Eu, seguramente que se non houbera conocido outro me seguirían sacar de Bois un máis, porque eu sempre fui enamorado, como digo, enamorado da miña terra, non? Da miña terra, da miña xente, sigo sendo. Eu fui a vivir cos meus tíos, pero empecé a traballar naquilo chamaban unha tocinería, que é unha carnicería de porco, non? Donde cheguei a ir ao matadero, a compartir moi pronto as relacións ali cos propios jefes, e non só cos propios jefes, son os propios compañeros, e iba de aquí fuerte, para min ali o traballo, pois, aunque traballáramos moitas horas, pois, para min non era nada, non? E ali ese traballo mo buscou a Doña Rosa, que chamamos de aquí a Doña Rosa, que foi a maestra que tuveron os meus tíos, que tuvo a maestra que tuveron a miña nai, casárase aquí con Xue de Paz, tempos de guerra, viñérase de Barcelona, Rosa Pons. Ao cabo de un tempo, aquilo era traballar, pero traballar moito e duro. Pois a miña nai, tamén por mediación donde ela traballaba, me aconsellaron non, me dixeron se me gustaba aquilo, si me gusta, pero me gustaría outra cousa, non? E me fun de aprendiz a Maior de Sarriá, a un taller que se chama Foreletra Barcelona. Nesta casa, pois de aprendiz que se facía era o tema de lampistería, auga, luz e electricidade. Eran os teus temas que se tocaban ali. E logo moi poquinho tempo xa foi un cap de colla que se dice en Cataluña, donde levaba 36 persoas ao meu cargo, xa con 18 anos. Pois a partir de que naceu a primeira a filla Noelia, vamos a apostar por quedarnos un poquinho máis na casa, pero anteriormente, aos 18 anos, fixen as oposicións para Telefónica. O meu tío, aprobei, o meu tío conxuntamente con algúns amigos de por aquí, de aquí, algúns que siguen na Telefónica, xubilaros na Telefónica. E o meu tío tiñame, pois, máis ou menos, dice, vas a empezar non sei que día, porque ele era capazaz, estaba moi ben mirado. Naqueles tempos, pois, empezas creo que era nun polo do Vallés. Pero claro, a ver, eran uns días antes da festa do Carmen. E aquilo sí que eu non permitía xa eso. Digo, bueno, vale, me parece moi ben. Viñeme a festa do Carmen, o sea, o cual non me presentei. Desde o primeiro ano que me marchei a Barcelona, nunca faltei a vir á festa do Carmen, mentre estuvo a miña avoa. Cando unha vez que faltou ela, pois retrasamos as vacacións un poquinho por o mes de agosto, porque, bueno, non me decía xa casi tanto estar sin o ambiente familiar, non? Pois botaba as contas e dicir, eu se vou duro aquí tantos anos nesta empresa, vou ganar tanto, vou ser tanto e vou ter isto, non sei a onde chegarei, pero máis ou menos. Igual estaba equivocado, non? Ali tamén se podía facer pois, moitos traballos, importantísimos, sobre todo. Decidín poñerme por miña conta, e mira que por miña conta comprando un camión. Me compro un camión, seguía traballando para a mesma empresa, me deran eles o traballo, tiña outros clientes que tamén fixera de moi bons, pero empezou a vir unha crise durísima. Nos anos 70 e pouco, unha crise moi dura, en Cataluña sobre todo, vías os camións e as furgonetas e os 2 cabalos, naqueles tempos había 2 cabalos de reparto, que parados. O mellor traballaban 1 hora ao día, 2 horas ao día, tal, e pasaba por diante deles cargado. Pero digo, un día ou outro podeme pasar isto a min. Isto hai que cambiar de rumbo, pero xa está. Ben, meu señor, que tiña moita relación comigo, tiño meu fillo, que como ves o transporte, tal e cual, dice que teño meu fillo que non quere estudiar, e o bar non lle gusta, pero gustalle, digo, por mira, chegamos a un trato e digo, vendoche o camión e os clientes. Así chegamos a un acordo. Ao rato lle entreguei as chaves do negocio. O negocio que tiña montado por ali. Bueno, todo me meto no mundo do taxis. Comprándolle unha licencia a unha viúva tamén ali que me costara daquela 600 e algo, cun 124 vello, pero ainda lle fixen 20.000 kilómetros. O que pasa que había que ter moito cuidado, non pisar moi forte, porque senón frenabas cos pés, non? No mundo do taxis, conjuntamente con outros compañeiros, vimos unha serie de inquietudes que o mundo do taxis lle faltaban en Barcelona. O mundo do taxis era un mundo anarquista, un mundo que salíamos
o momento de salir da casa non sabías cando, hasta que non voltabas non sabías se en cada casa pasara algo ou non pasara nada. A partir de aí pois foi cando inquietudes no taxi, montando centrales de 200, 300 taxistas que independientemente unha señora podía confiar en ti, que te chamara para levarlle o neno ao colegio e sabía que yo deixaba no colegio sin necesidade de ela acompañalo, porque sabes, o taxi no momento que te colle, no momento que te deixa, chamando unha centralita, sabías que os cobros, posiblemente cobros abusivos, que sempre uns poucos por fan dañan un colectivo. Na nosa terra xa van quedando cada día menos veciños. Somos do Concello de Parada do Sil, na aldea de Sacar de Bois, ali tocando o Cañón do Sil, que é unha terra tamén che recomendo que fagas a visitar. Xa pasei por ali. Bueno, pois aquela zona cada día van quedando as casas máis baleiras, e é moi difícil seguir facendo matanzas, como tú mesmo dices. Sempre apostei por a Ribeira Sacra, o mellor viñeiro da Ribeira Sacra, non sei se era, se non era, pero as mellores castañas eran as de Ribeira Sacra, as anécdotas eran as de Ribeira Sacra, e casi nunca contaba ninguna anécdota mala que podía pasar na Ribeira Sacra, esa me calaba casi sempre, non? Aunque a veces houbera sido quizás ao mellor lle fixen un flaco favor non facer unhas certas denuncias que nun pasado tuvemos, que aí estamos un pouquiño. Xa a Ribeira Sacra a temos, a queremos, pero tiña que estar a Ribeira Sacra hoxe de Ourense, pois ten moita ainda que por facer, e non somos máis culpables cos que tuvemos a oportunidade de facer aquelas denuncias e non fixemos no seu momento. Pois nos foi para dar un servicio máis aos taxis de Barcelona. Conxuntamente con un compañeiro, pois comenzamos esta andaina nos anos ben nos 80. Ao pouco tempo vimos que isto iba tendo un éxito, e ao mesmo tempo que iba tendo un éxito nos fomos deixando un pouquiño o mundo do taxi e fomos incorporando pois xa ao mundo da radio, máis incluso facer dela a nosa propia profesión. Sí que empezamos a cobrar pronto cando empezamos a facer a primeira publicidade, pero estuvemos un ano sin intentar buscar nin publicidade. O sea, porque, a ver, primeiro vamos facer isto, a partir do primeiro cliente, que foi un taller Salográn de Barcelona, vivía, o sea, en aquel momento en Hospitalet, que me acordo que me nos deu un talón, traíamoslo casi doblado aí para non sendo co aire levara, non? A partir de aí sí que empezamos xa a vivir da radio, pero naquele momento pues, facía falta, claro, facía falta para tirar para adiante. Fuimos unha emisora que nunca estuvemos subvencionada, sempre vivimos da publicidade, intentamos dar un servicio que era necesario precisamente para difundir, promocionar máis o taxi, o mundo do taxi, humanizalo máis, ser o que é hoxe, que é un gran colectivo onde, que penso que non ten nada que ver con aqueles tempos. Manolo Valdés, digamos que era o líder do programa máis importante, da emisora máis importante que tiña Programa Galego. Que Manolo Valdés durante tantos anos conseguise ese milagre que coa presenza da nosa lingua e dando voz non só aos galegos, senón tamén a todas aquelas persoas relacionadas coa comunidade galega ou que tiñan algún tipo de interese para a comunidade galega, pois pasamos todos por Radio Teletaxi, colaborando moitísimas veces con chamadas telefónicas, aínda que fose de noite ou a calquera hora, sabendo que dende Galicia nos estaba escoitando miles de persoas en Barcelona, en Cataluña. Iso só se pode facer cando hai unha vocación de servizo público, cando hai un ímpetu por comunicar e por darlle, como digo, darlle corpo a unha alma tan grande como é a dos galegos de Barcelona. En principio era para unha colaboración co taxista, o sea, de difundir, dar un servicio, porque senón os taxistas tampouco se iban a outras empresas que tamén se montaron paralelamente a nós, e se iban para outros lugares e non lle daba mellor servicio, que foi un acerto. Eu acerto despois coa aceptación que tuvemos co público, e aí estuven pois participando e colaborando pois uns 35 anos, incluso non só no mundo da radio, sino tamén na prensa escrita, que sacamos unha revista que se chama O Jaroteo, que tuvo unha aceptación moi importante. Eu coñecín a Manolo Valdés en Barcelona
escoitando Radio Teletaxi, era un programa que escoitaban todos os galegos de forma obligatoria. Entonces Manolo pois tiña unha afinidade especial cas casas de Galicia e eu estaba na Escola de Gaitas, digamos, unha agrupación incipiente. Manolo Valdés foi un pouco o motor desas agrupacións novas que nacían en Barcelona. Se preocupaba de dar información de todas as actividades que facíamos as entidades galegas e os colectivos galegos en Cataluña, e a máis, el precisamente era a voz e a cara do escenario de prácticamente todas as festas, romerías, actividades, conferencias galegas que se daban en Cataluña. Pois unha bellísima persona, un gran loitador de Galicia. E, bueno, de feito, creo que todas as entidades que somos, que estamos en Cataluña, debemoslle moito por o traballo que fixo desde a radio e sigue traballando por Galicia e por os galegos, e iso, por tanto, penso que é moi importante. Fomos quizás a primeira emisora que empezou a vender xamós por teléfono, cando aquí eu acórdame cando era pequeno, viñan os xamoneiros a comprar cunha uz, facíaselle, se olía un poquinho como estaba, pois, bueno, a xente creounos moito en nós, como por exemplo o viño hoxe, o de Balcar, o Selección en Cataluña, importantísima a venta online que temos, a venta a través da radio que difundimos, e temos uns clientes fixos que nos van pedindo o que transmitimos, o que decimos que teñamos moi pouquiñas queixas de aquelo que compran os nosos ouvintes, que de alguna maneira pois podían decir, bueno, non me enganaron, poden vendermo máis caro, poden vendermo máis barato, pero nós somos dos que estamos convencidos o que renunciamos a moitos produtos que non negamos a anunciar, tanto facíamos antes na anterior empresa, como facemos en Radio Pomar. Hai produtos que nós vamos a decir sempre que non. Bueno, pois os inicios da adega Albarcar, ben dado que aquí non fomos os primeiros, isto ben dado xa dunha cooperativa que había aquí, que era a Ribeira Sacra do Sil, donde eran 6 socios, 6 cooperativistas, que naqueles principios eu pensei que podía ser un camiño, o sea, bonito hacia futuro, pero non foi así. Eras unhas desavenencias entre herbermos e chegaron incluso poñela case a ben a venta, non? Aí foi cando nos comenzamos xa pensando, bueno, por que non vai a seguir isto, vai a vir a maus de alguén que posiblemente non teña nada que ver, só co fin de explotar, sin dar a coñecer ben esta terra que é a nosa, non? Bueno, cando collemos a adega, nos collémola xa cunha idea moi clara, que collemos unha adega con ganas de saltar, pasar o Padornelo, non? Pois encontrábamos que os viños xóvenes non eran os viños máis valorados, agora estamos nunha fase que non sei se por a edad que vamos tendo, non sei se por a pouca valía que ten tamén, porque esta é unha terra que costa moito o xornal, costa moito facelo, hai que facer moito a mao, aunque nós temos xa as viñas preparadas adaptadas, incluso para mellorándoas un pouquiño en cuanto ao tema de maquinaria, pero é moi costoso, entonces aí temos un pequeno baixón. Vamos a ver si podemos conseguir que a xuventud tamén aposte por o tema. Nos reivindicaban por que non estaban as etiquetas en galego falando de outras marcas, non? E nos decidimos xa desde o primeiro momento en poñela en marcha con estas razóns. Creo que foi unha aceptación moi boa, non sei se só aquí, pero máis ben en Cataluña quizás foi moi ben acollida. Apostar por a calidade para que logo podía conseguirse ese viño dos grandes momentos. Tres días por semana que facíamos os programas dedicados a Galicia, non? Empezamos con martes, mércores e sábado e logo fomos reducindo un pouquiño, pero vamos, que empezamos a facelo, facíamos ese percorrido por Galicia, quixemos facer esas inquietudes que naquel momento si había 300 e pico mil galegos naqueles momentos directos,
director de sobre todo da zona de Lugo, Ourense, que é onde máis emigración chegou a Barcelona. Intentando dar un servicio, achegándose un pouquiño, chegamos a camiñar coa radio, pois a través de Galicia, semanalmente, pois viaxábamos e a nosa fiestra sempre estaba pensando en facer a través de entrevistas a alcaldes, non alcaldes, xente da cultura, a Xunta de Galicia, conocemos os primeiros gobernos galegos, que tamén fomos medrando con eles. Famosos artistas galegos pasaron todos. É unha anécdota que temos que cando Carlos Núñez o vexo ven a un festival a Barcelona que é organizado por Xosé Luis Foxo, un gran amigo. Manolo Valdés estaba en todos os actos, era o presentador das festas galegas, cada vez que había algunha novedade en calquera centro estaba el para dar conta do tema. Conseguía traer a estes artistas de Galicia a Cataluña para facer un festival que Toxos e Sextas naqueles momentos, que tamén afundou el, pois organizaba en Barcelona casi ben cada ano. Carlos Núñez caeu nesa provocación de Foxo, tamén convidado, e aí estuvo, donde BMG Ariola o fichou naqueles momentos. Nós fomos consultados, a radio, concretamente eu fui consultado por que me parecía este artista, este gaiteiro, naquele momento era este gaiteiro que me parecía, tal, tocaba a flauta, moi ben. Nos quedamos todos sorprendidos un pouquiño. Consulteio tamén a Foxo, en este caso, e a partir de aí, pois eles, non sei se influiu a nosa opinión, pero penso que sí, que BMG Ariola empezou a gravar para Carlos Núñez. Ben cada traballo que fixo nos visitou a Barcelona, é un home moi querido, foi un home moi querido en Radio Teletaxi, e sigue sendo para a miña persona un home moi querido tamén, con moita proximidade, donde cualquier tema que el saca o promocionamos, pero igual como Luar Larubre e como outros moitos que fuxan os ventos naqueles tempos que facían a canción por testa, naqueles tempos que había a única maneira de facelo era ou con poesía ou con ben protestando, cantando, Xaraiba, falando de Uxía tamén moitas das veces estuvo tamén na radio, outros artistas como Anaquiro que se fixo artista en Barcelona. O seu traballo vai moito máis alá do que é Radio Teletaxi ou agora Radio Pomar, non? É un habitante do mundo do galeguismo que dende Parada do Sil pois nos leva a ese universo dos galegos aos que esta terra lle debe moito, non? A nosa lingua nunca estará suficientemente agradecida á xente que como a él pois a levou ás ondas dunha das cidades máis poboadas do mundo e con máis presenza cultural do mundo como é Barcelona. E agora jubilouse dun lado, pero volveu a emprender na emisora, el non pode pasar. Non sabe vivir sin traballar. A nós escoitámoslo todos os miércoles desde aquí. Apostamos conxuntamente coa súa dirección por un novo proxecto. Queremos facer a través de Radio Pomar, era unha emisora que tuvo seus éxitos nun momento dado, pero a crisis pasou para todos, non? Pillounos quizás ben a todos. Non pretendemos correr, ni moito menos, pero queremos que sea unha radio de proximidade, unha radio que teña unha fiestra que se pode abrir para poder difundir, para que cualquier ambición que pode haber privada, ou sea, particular ou privada de asociacionismo ou ben cualquier acto cultural, non só xa pro mundo galego, que aí estamos unha das partes importantes. Non hai ningún programa, aunque sea en castelán ou en catalán, que ao longo do programa non se fale da Ribeira Sacra, de Sacar de Bois, de Parada de Sil ou de Teimente ou de Cerreda, por decir cualquier outro concello, pode ser Caldelas, a zona de Caldelas. Fomos convidados moitas das veces a vir a Galicia, a coñecer povos, aldeas que non se podía ben entrar casi co coche, como teñamos unha anécdota do mundo dos Ancares, o mundo dos Ancares que para nós é un dos parques máis maravillosos que coñecemos, donde ali tuvemos as portas abertas en cualquier momento. Ali fixemos o primeiro programa que fixemos en galego desde Galicia para Barcelona, o fixemos desde unha cabina telefónica que estaba diante da Guardia Civil en San Román, que é o concello de ali diante, tiñamos que ir cargados de pesetas rubias daquelas.
que as pesetas para irlle metendo a que para que non se cortara, non? Ele é unha persoa que sempre está encantado de coñecer xente nova e que nunca pregunta nin de onde ves, nin para onde vas, nin quen ves sendo, nin tampouco como pensas, nin que traes, non? Estas preguntas non forman parte do repertorio de Manolo Valdés. É unha persoa que en canto lle miras aos ollos te das conta da grandeza do seu corazón, e entón esa xenerosidade que el ten a hora de presentarse e a hora de tratarte fai que desde o primeiro momento que o coñeces conflúas con el nun montón de cousas e colles unha confianza con el inmediata, porque é destes galegos inmensos que teñen moito mundo visto e moitas experiencias vistas e saben que a verdade das cousas está no corazón da xente.